Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información, lembren na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén, se queren, poden seguirnos por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois ben, hoxe imos a falarlles nesta xornada de luns 24 do mes de agosto de que aínda queda unha sesión de cine de verán que será esta fin de semana na Silva. Falaremos dese torneo de fútbol que se disputa sábado e domingo, fútbol senior, masculino e femenino. Falaremos do DNI, porque xa poden, si queren, pois pedir plaza para renovar o DNI en Cerceda, que será a principios do mes que ven. Falaremos das festas que quedan pendentes en Queixas, tamén as festas en este caso do Carme Pequeno de Rodís e as festas de Meirama. Recordamos que están a tempo a anotarse a peregrinación a Callón, remataron as obras de Adif na estación de Cerceda, en Meirama. Falaremos deso como da ITV de Turismos e de Maquinaria Agrícola, que se poderá pasar no mes que ven aquí en Cerceda, e de que a piscina climatizada volve a abrir a partir do luns 7 de setembro, pero tamén falaremos de que se poden anotar no Clube de Natación Cerceda, que comeza tamén os adestramentos. Lembramos que poden solicitar as axudas á natalidade en canto tempo. As previsións para mañán seguiremos con un tempo revolto, nubes claros e con posibilidades de precipitacións treboentas. Este venres que ven, día 28 de agosto, haberá de novo cine de verán. Será a última das sesións programadas pola Concellería de Cultura de Cerceda e que pretende que se poda disfrutar este venres que ven, día 28 de agosto, se tempo permite, no campo da Feira das Nenas da Silva, ás 10 da noite, da película Quién es quién, unha película de humor, unha película divertida para todos os públicos que se poderá ver, se o tempo, insistimos, o permite, o venres que ven, día 28 de agosto, ás 10 da noite, no campo da Feira das Nenas da Silva. Esta fin de semana que ven, organízase por parte do Concello e dos clubes participantes un torneo de fútbol que xa se fai nos últimos anos, fútbol senior, que este ano amplíase a categoría de veteranos e a categoría tamén femenina. Será a terceira edición do torneo de fútbol do Concello de Cerceda, que terá ese formato ampliado, categoría masculina, femenina e de veteranos. Serán nos campos de fútbol do Roxo, que será escenario desa cita deportiva os días 29 e 30 de agosto, é dicir, este sábado e domingo que ven. O sábado arrancará o cuadrangular senior masculino ás 4 da tarde coa primeira semifinal entre o equipo de fútbol do Rodís e do Queixas. Na segunda semifinal será entre o San Martiño e o Atlético Cercedense ás 5 da tarde. Lembre, a primeira semifinal botará a rodar ás 4 da tarde e a segunda ás 5 da tarde para dar lugar despois á final, a gran final, que será ás 7 da tarde. Ese mismo sábado, este sábado que ven, o remate da final senior masculina será a final senior femenina, ás 8 da tarde do sábado, tamén ali mismo nas instalacións deportivas do Roxo, se vai a estrear por primeira vez unha final femenina entre o Clube Atlético Cercedense, brillantemente ascendido de categoría, e o Cabana como equipo convidado. O día seguinte, o domingo, será o turno para os veteranos, cun triangular entre os tres equipos veteranos federados que temos no Concello, que son o San Martiño, o Rodís e o Cerceda de Veteranos. Será a partir de as 10:30 da mañán do domingo. Un torneo que, insistimos, organiza o Concello de Cerceda e no que colaboran todos os clubes participantes federados do noso Concello. Máis temas. Recordamos e falamos de que se pode renovar o DNI en Cerceda o mes que ven. En concreto, hoxe abriu o plazo para inscribirse para renovar o DNI ou o pasaporte, que será o xoves 10 de setembro.
xoves 10 de setembro se pode renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Dende hoxe xa se pode pedir cita, e a cita poden pedila na planta baixa do Concello, nas oficinas da Policía Local. Esa será o lugar onde deben pedir cita para que o xoves 10 de setembro podan renovar o DNI en Cerceda ou o pasaporte, donde virá a Cerceda un equipo, unha unidade móvil da Policía Nacional para facer eses trámites. O 10 de setembro xa se pode pedir cita e as plazas son limitadas. E se alguén quere facer algunha previsión, que sepa que voltarán a estar en Cerceda para renovar o DNI ou o pasaporte o día 11 de novembro. Falámoslles de festas, porque están pendentes varias festas aínda no Concello de Cerceda, como son as festas grandes de Queixas, o Carme Pequeno, o Carmen Cativo de Rodís e as festas en Meirama. O máis inmediato serán xa os días 4, 5 e 6 de setembro, cando se celebran as festas grandes de Queixas. Será o venres día 4, cando comencen ás 9:30 con a tradicional cea veciñal no campo da festa baixo carpa. O menú será a base de tortilla, empanada, embutidos, queixas, paella de marisco, viño, cerveza, refrescos, agua e de postre tarta larpeira. Os tickets están á venta no Bar Pallas, no Bar Morriña, no Bar Albergue da Estación ou na cervexería ao Parque. Tamén poden conseguir os tickets con calquera dos membros da Comisión de Festas. O prezo desa gran cea son 27 euros para os adultos e nenos e nenas ata 12 anos 15 euros. Logo, a continuación dese gran cea, terá lugar unha verbena ás 11 da noite coa orquesta Galaxia e Disco Móvil Impacto. O día seguinte, o sábado, hai dianas e alboradas pola mañán, logo a unha misa solemne e ás 2 da tarde sesión vermú co dúo Reflejos, e o sábado pola noite, a partir das 11, verbena co dúo Reflejos, estará tamén Tania Beiras. O domingo 6 rematan as festas de Queixas con misa solemne a 1 e unha sesión vermú e tardeo coa orquesta Ibiza. E de Queixas pasamos a Rodís, porque queda pendente o Carme Pequeno, o Carmen Cativo de Rodís, que vai a ser o domingo 6 de setembro. Domingo 6 de setembro, Carmen Cativo de Rodís, donde se vai a celebrar na Praza do Adro, en Rodís, o Carme Cativo. A unha da tarde hai misa solemne e logo a continuación terá lugar unha sesión vermú longa. Previamente haberá callos para todos, callos a fartar para todos, e actuará a Asociación Cultural Santa María de Torás e tamén estará o Trío Soprano, todo organizado pola Asociación Carballo Jordo e o Rodís Fútbol Club. Quédanos pendentes as festas das Dores en Meirama, que van a ser os días 11, 12 e 13 de setembro. Serán as Dores pequenas o día 19. En canto teñamos o cartel, aquí tamén o anunciaremos. Mais temas, falamos da peregrinación a Callón. Xa está aberto o plazo para anotarse aqueles que queiran ir acompañados por Protección Civil ata Callón, peregrinando o vindeiro domingo 6 de setembro. Peregrinación a Callón o domingo 6 de setembro. O Concello organiza esta nova andaina, peregrinación a Callón, con saída 7 da mañán dende o campo da feira de Cerceda, unha inscripción que incluye tamén un habituallamento e chaleco de sinalización e acompañados por Protección Civil. Poden anotarse ata o próximo día 31 de agosto. Hai que anotarse presencialmente, se queren, no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, durante todo o día, ou por teléfono. Poden anotarse chamando o 881 9815 53 a calquera hora do día, de 9 da mañán a 9 da noite, é o teléfono do viveiro de empresas de Cerceda. Falamos de obras porque remataron xa as obras de Adif na estación de tren de Cerceda Meirama. As obras están rematadas co obxectivo de mellorar a seguridade, a accesibilidade, a mobilidade e a interoperabilidade das instalacións ferroviarias, cuns traballos que formaran parte dun plan de mellora impulsado por Adif xunto coas estacións de Ordes e Uxes, un plan total que supera
os 7 millóns de euros de investimento. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, sinalou que estas actuacións responderon parcialmente ás demandas trasladadas polo Concello nos últimos anos, donde se está falando dunha infraestructura que presentaba importantes carencias e que xeraba dúbidas nas persoas usuarias, especialmente no relativo á accesibilidade e tamén á seguridade. Na estación de Cerceda se incluiu a instalación de 2 ascensores panorámicos para facilitar o paso entre vías das persoas con mobilidade reducida. Ademais, se interviu tamén nas plataformas, no paso inferior, nas rampas, nas escaleiras, nas barandas, etc. Unha estación con unha importante inversión feita e que xa está rematado. O alcalde valorou positivamente estas obras de mellora da estación, lembrando que xa fai varios anos que trasladaba a DIF unha comunicación oficial advertindo das deficiencias existentes na estación. Un documento que ia acompañado de informes técnicos. Por tanto, dende o Concello se valora moi positivo e todo o que nos chegamos ata ali, a inversión importante se pode ver xa realizada na estación de tren de Cerceda-Meirama. Cambiamos totalmente de tema, lembramosles que en breve se poderá pasar a ITV de turismos aquí en Cerceda e tamén a de maquinaria agrícola. A de vehículos lixeiros, a ITV de turismo se pode pasar en Cerceda dende o luns 14 ata o venres 18. Toda esa semana, do luns 14 ata o venres 18 de o vindeiro mes de setembro, se pode pasar a ITV dos seus turismos, do seu coche aquí en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, en Cerceda, no Acevedo. En este caso, recordar que hai un teléfono que poden chamar para pedir cita, que é o 981 92 80 80 ou a través da páxina web sicitv.com. En canto a de maquinaria agrícola, van a estar máis adiante, en varias semanas. Van a estar do martes 29 de setembro ata o xoves 1 de outubro, van a estar do luns 5 de outubro ata o xoves 8 de outubro e van a estar tamén o martes 3 de outubro. A de maquinaria agrícola aínda non se pode pedir cita porque ten que ser con un mes de antelación. Cambiamos de tema, a piscina climatizada de Cerceda volve a abrir as súas portas a partir do luns 7 de setembro. A partir do luns 7 de setembro xa se pode volver a utilizar a piscina climatizada de Cerceda e tamén o ximnasio que está parello. E por a súa parte o Clube Natación Cerceda tamén comeza xa os seus adestramentos. A piscina climatizada volve a abrir as súas portas despois do parón do verán e será o próximo luns día 7 de setembro, tamén o ximnasio. O horario da piscina vai a ser de 9 da mañán a 9:30 da noite. Por a súa parte, como decíamos, o Clube Natación Cerceda comenzará en setembro os adestramentos e van a prolongarse ata o mes de maio. A Escola de Salvamento Deportivo será que poden anotarse nenos e nenas a partir de 5 anos, van a adestrar os luns, mércores e venres. En canto ao Clube Natación, para participar en competicións no propio clube é a partir dos 8 anos e adestrarán martes, xoves e venres e incluso en algunhas das categorías o sábado. Se alguén interesado en anotarse no Clube Natación Cerceda para competir ou na Escola de Salvamento Deportivo, pode chamar ao teléfono 661 65 31 02. En canto ás axudas á natalidade, lembrar que está aberto o plazo para acceder a estas axudas por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Pago único de 300 euros. Se queren solicitalo, teñen que facelo a través do rexistro na planta baixa da Casa do Concello polas mañáns ou a través da sede electrónica todo o día na páxina web municipal www.cerceda.org. En ambos os dous lugares tamén atoparán as bases destas axudas que poderán consultar para poder solicitala e tramitala. Xa rematamos co tempo. Mañán martes, Galicia vamos a quedar de novo baixo o predominio dunha pequena borrasca situada ao oeste de Irlanda. Así mañán o ceo vai a estar parcialmente anubrado, con chubascos no oeste, que poden ser máis probable co avance do día
a medida que tamén nos acheguemos ao terzo norte. Decir que habrá momentos en que incluso o sol pode aparecer entre as nubes, as temperaturas non terán cambios ou un lixeiro descenso ás máximas e os ventos sopran frouxos do suroeste, moderados do oeste entre a zona da costa. Pois co tempo rematamos o informativo, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión está Manuel Eguís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.